O PSDG-PSOE presentou unha batería de iniciativas no Parlamento Galego sobre o servizo de hospitalización a domicilio en Rianxo. A Xunta ampliou o prazo para implantalo ata o primeiro semestre, cando en decembro se fixara nos primeiros 3 meses do ano. Rianxo segue a loitar por contar co servizo de hospitalización a domicilio, coñecido polas siglas ADO. A Comisión de Sanidade respaldou por unanimidade o pasado mes de decembro unha proposta socialista na que se marcaban os 3 primeiros meses de 2022 como límite temporal para que o ADO chegase ao municipio rianxeiro. Sen embargo, agora o goberno galego atrasou a posta en marcha do servizo en Rianxo. Agora, na reclamación que desas queixas que puxamos a xente para reclamar o servizo, contestanlle dende a Xunta que previsiblemente no primeiro semestre deste ano será posto en funcionamento. Entonces, parécenos que non podemos esperar máis, que o prazo dos 3 meses era, bueno, xa tiñamos asumido e estábamos contentos, pero fai desconfiar tamén o de previsiblemente. Entonces, nos queremos, levamos tamén a este pleno o noso grupo que queremos ou esperamos que toda a corporación secunde a moción de que cumplan o acordo unánime que quedaron na comisión de instaurálo no primeiro trimestre deste ano. Por este motivo, a deputada socialista Noa Díaz anunciou que se presentou unha batería de iniciativas no Parlamento Galego para que Rianxo poida contar cun servizo tan demandado polos veciños. A atención primaria, a sanidade, é importante, pero este servizo, eu sempre digo a xente que tuvo a sorte de non necesitalo, que se poñan na pel de alguén que está no hospital e lle di, usted podría ir para casa, pero como ten este tratamento, non podemos facer o seguimento porque usted está fora dese radio. A sensación, xa sabemos cal é, porque mellor que na túa casa non estás, se realmente solo depende de que haxa eses profesionales que se podan desplazar, non nos parece que un radio de quilómetros sea a excusa para que non teñamos. Figueira afirmou que con estas medidas presentadas no Parlamento e a recollida de sinaturas da veciñanza, espera que a Xunta cambie de parecer para que Rianxo conte o antes posible coado. En realidad queremos que un equipo que sea ADO, pois que atenda as persoas que teñan que estar supervisadas, tratamentos que non podan ser suministrados polos familiares. E tamén a parte de paliativos, que entendemos que dende a atención primaria pois, faise o que poden, e os profesionales tamén fan todo o que está nas súas mans. Non é o mesmo que este tratado por un equipo que está preparado para eso.